Encántame, maravilloso. Pois sí. Aí tes un bo patrimonio, Sí, sí. Aí tes un bo patrimonio. O máis O importante máis que hai, a importante verdade. que a familia e os valores que nos transmiten. Sí. Mira, desa época da que estamos a falar de hai tempo, sei que tes un pequeno gran segredo que de momento non nos estás contando. Tiro do fío? Tira. Tiro. Mellor que preguntarcho, voucho amosar. Mira esa foto. Veña. Isto que é? Ostras. Isto é o Román de 6 anos, no plato da Galega, un pequeno gran show nun programa que... Pequeno gran show. Pequeno gran show. Quen presentaba aí? Pois mira, estaba Yolanda, que era presentadora. A Yolanda Vázquez. Sí. Claro. E ti sabes que se acorda moi ben de todo isto? Alguén que ten moitas ganas de reencontrarse contigo. Yolanda Vázquez! Vente para acá! Despois de pasou, tantísimo Beatriz? tempo... Rompín un nocello. Vale, tranquilo, non pasou Bueno, nada. no Non sé, pasou nada, pero estás vou me ben? poñer de pé para darche un abrazo. Sí. Podes? Por favor. Por favor. Unha aperta. A ver que non podo para apoiar un pé, A ver, así que estás. sígate aquí. Ai, que ilusión, Román, por favor. Tanto tempo. Que tal? Pero tes a mesma cariña. E ti estás igual de Que tal, guapa. Yolanda, como estás? Mira, Yolanda, traste- só agarraste as mans bueno. así para que non te levantes. Alégrome moitísimo de verte aquí, Igualmente, grazas. de vervos a De todos. Que tal, verdade, como estás? Roberto, É que que agora tal? empezo a acordarme do rapaz, do Mira, rapaz, Ahora do estás pequeno celebrando Mira. esa, Sí. de pequeniño. Un Un traste, fenómeno, ¿no? un traste, meu Deus, pero logo era un presumido. Porque gustaballe presumir de que falaba francés. Oh. Xa o fixo aquí, que o saibas. sí, por aí. Sí, xa nos humillou un Xa pouco aquí, Sí, pois de cando en vez, porque estabas na pirámide, Sí. facendo as entrevistas aos convidados que viñan, xente super importante, porque entrevistaches a xente moi importante, tiñan unhas saídas tan simpáticas. Porque eles non levaban guión ni nada. Eles levaban guión, Nada, eles decían o preguntaban. que lle saía cando lle saía. Xa. Sí, este non paraba. E a quen recordas así de entrevistar? Ao que máis, mira, a Bustamante, Buah. por unha razón, porque é dos poucos vídeos que conservo dese momento, e Bustamante, pero bueno, tamén é que viñeron moitísimas... Viñera Soraya tamén, pero logo veu xente, actores da Televisión de Galicia, evidentemente, e tamén a nivel nacional, adestradores de fútbol, deportistas de élite, bueno, Sí. que non podo nomear a todos, pero foi espectacular. Yolanda, Teñamos- déixame que che diga unha cousiña, que é unha alegría inmensa terte no programa, que non o dixen aínda con condicións e non dubidaches en vir sorprendelo, así que quería che dar as grazas antes de nada. Non, grazas a que vos. sí a primeira, que Grazas fora a como vos, sexa. porque pareceme maravilloso poder reencontrarme Sí. con xente encantadora, que coñecín cando eran retaquiños, que de algún xeito marcaron a miña vida. E eu sei que tamén eles teñen un recordo bonito Sí. daquilo que compartimos, Moito, verdad que moito. sí? Canto tempo facía que non vos viades? Porque supoño que entre medias Mira, Cantos anos tes agora? 28. Vale, pois 22. pasaron xa moitos anos desde que coincidistes nese programa tan bonito, no Pequeno Gran Show. Así que, para refrescar un pouco as memorias, traeros lembranzas que sempre nos tocan o corazón, preparamos un recordatorio en forma de vídeo, que seguro que vos apetece moitísimo Hombre, ver. Sí, hombre, Claro que claro sí. que Para sí. que vexades como xa gastaba Román ese cativo de 6 anos. Oye, aí. Para comenzar, como hai que facelo, temos os nosos xornalistas. Aquí están Román. A ver, vamos a empezar. Vai facer o julajo porque estivo ensayando antes e aguanta moitísimo. Este neno é un fenómeno, mira. sí? Sí. A ver. Aí vai. Ven. Gustamos Bustamante? Bueno, a mí non é que me guste moito porque non o... Non o Home, escoitas moito? No. Hoxe vas ter a oportunidade de escoitalo e de falar con el tamén. Non, si xo vin, Román, empeza light. É que Román é heavy metal, Vas a levantar un poquinho e poñerte así de medio lado. Non se está saindo un pouco de barriga despois de casarte? Tua mirada en min, empezo a respirar. A ver, Román, pregunta. Ti, que tes tanta fama, ligas moito cos homes ou deixalos pasar? A mí xa non me opino. Non te marques, non te Aí va. marques. Aí vai. Ole. Toma. Ti, pola mañá, cando te levantas e non estás maquillada, eres igual de guapa.
Verónica quedou tan prendada de Santiago que comprou aquí. E, bueno, pois o mellor Román ten a posibilidade de verla coa cara lavada polas mañás. Pois nada, imos reivindicar gimnasia rítmica de homes. Claro que sí. ¡Ay, que lle cae! ¡Ay, que lle cae! Maravilla, eh? Pequeno gran show, que gran que Que programa. dá de volver a velo, o programa, non? Sí, a verdad que ainda podían volver a poñer agora. É que está moi ben, Podería Está moi ben. perfectamente, digo, canta xente non medraría vendo este pequeno gran show, Sí. desfrutando dos teus momentazos, e ti, Yolanda, pois formas parte da historia da nosa televisión, da televisión de Galicia. De que maneira É recordas? parte grande e importantísima da miña vida, por moito certo. tempo, claro. Sí, Ti, esta etapa, como a lembras, porque xa pasaron uns aniños. Pois foi unha etapa moi bonita, a verdade é que foi unha etapa de moitísimo curro, porque eu traballaba en Antena 3, estaba facendo daquelas o diario, bueno, de Patricia, de Verán e tal, Sí, bueno, sí. foi unha temporada, traballaba todos os días da semana, pero foi algo Sí. tan bonito, e gocei tanto, de verdade, que é un dos programas que gardo máis cariño, porque traballar con nenos din que é complicado, pero é tan fermoso. Pero eles facían o fácil tamén. bos, eran É bos que estos, eran moi resoltos bons que eran, e aparte expertos que todo eran. naturalidade, sabes? Sí. E a verdade que é maravilloso ver pois como ímos medrando con María Castro, que habíamos Sí, aí sí. moi Sí, noviña, sí, agora sí. xa ten 3 fillas, ¿no? Sí. Sí, anda que non cambiou o E a ti non cuarto. che tirou despois de traballar na televisión? Sí que o pensei algunha vez, a mí sempre me gustou... Porque aí tiñas, claramente, víase que tiñas madeira para Sí, iso. a ver, Sí. que conste que nese momento e con esas idades tampouco... Non pensas moito máis aló. Non pensas neso, non? De feito, eu perdía un día de clase e para mí Sí. era fantástico. Claro. Ese era o obxectivo, non? Un día menos de clase e... Esas son as lembranzas que che veñen cando ves estas imaxes tamén, ben seguro. Sí, sí, sí. Pois mira como son as cousas que mentres o noso Román facía o gamberro na televisión de Galicia, a moitos kilómetros medraba unha nena que nin imaginaba o importante que rematarías pois sendo para ela. A que sí, Yolanda? Pois sí. Porque sí. penso Que que pasa temos aquí? aquí... Que pasa aquí? Que pasa No, aquí? eu tampouco teño moita información, pasa pero aquí? Yolanda Non, eu non sabe. sei se Román xa sabe ben de quen estamos a falar ou non. Está perdido, mellor. Pensas que sí.